Numerosos clubs chegados non só de toda Galicia, senón tamén de outras comunidades e mesmo de outros países, como o Reino Unido, tomarán parte este sábado na regata contra reloxo de Traíñas, que se disputará no Portocrucense. Será unha regata en formato de contrarreloxo, lineal, ca distancia a vencer de 5.556 metros para as categorías absolutas, masculina e femenina, e de 4.000 metros para as categorías veterana. Disputarase dúas bandeiras, dúas para a categoría absoluta, masculina e femenina, e dúas para veterana, masculina e femenina. Temos como novedade este ano que, repite en Benidorm, repite Valencia, pero con dúas embarcacións, achéganse un equipo de Perrin, de Falmouth, de Reino Unido, co cual, estamos vendo que a contrarreloxo non solamente ten expectativa aquí en Galicia, sino que tamén ten bastante repercusión a nivel nacional e polo que se está vendo internacional. Pola mañá, a partir das 11:30, competirán as categorías base e veteráns, mentres que pola tarde disputaránse as regatas absolutas. Ademais, durante a competición haberá un sorteo patrocinado pola Asociación Boirense de Empresarios que repartirá vales de compra entre os gañadores. Tamén temos este ano que, aparte de AVE, colaborar con nós co logo para axudarnos un poquinho a acercar máis o club aquí ao centro do Concello, que é o que queremos. Temos a colaboración deles que van a facer un sorteo para con vales de desconto para poder gastar aquí no medio de Boiro, no comercio local. O sorteo será cunha competición de remolgómetro para os aficionados e siareiros que se queiran acercar. Hai unha distancia pequena, evidentemente, a vencer, e os mellores tempos serán obsequiados con vales de desconto e vales con premio económico directo para gastar aquí no comercio local. Dende o Concello animan a veciñanza a chegarse ata Cabo de Cruz para animar o equipo local e disfrutar da primeira das regatas de remo que se disputará en Boiro este ano e que concluirán en agosto cunha proba da Liga Euskolabel.